José Antonio Quiroga, presidente de la Confederación Hidrográfica Miño-Sil, organismo autónomo dependiente del Ministerio para la Transición Ecológica y el Reto Demográfico, y el subdelegado del Gobierno en Ourense, Eladio Santos, han dado buena cuenta de las actuaciones que el Miteco, a través de la Confederación Hidrográfica, está desarrollando en la restauración hidrológico-forestal de las zonas afectadas por la oleada de incendios del pasado verano. Desde agosto nos puxemos na planificación centrando o eixo en tres aspectos fundamentais, que son os abastecementos, por un lado, por outro lado, as zonas con risco de inundación e, en terceiro lugar, as zonas de especial afección que puderan ser tipo Red Natura, reservas fluviais, etcétera, etcétera. De tal xeito que o día 9 de setembro as brigadas, hai 10 brigadas as que traballan ordinariamente, que se poñen xa a traballar para prever o efecto dos incendios. Los trabajos se ejecutan en zonas en las que por efecto del fuego se redujo drásticamente la cubierta vegetal, lo que favorece el flujo de líquidos y sólidos hacia los cauces, con el consiguiente efecto erosivo laminar y la degradación de los ecosistemas fluviales. O Ministerio xa se puso a traballar nas diferentes confederacións hidrográficas das zonas afectadas, non só a Confederación Miño-Sil, sino tamén no caso que nos atañe da provincia de Ourense, a Confederación do Douro, xa se puso a traballar cando aínda estaba ardendo o noso monte. O 9 de setembro xa se activaron brigadas de traballo no terreo, xa se estaba traballando no terreo, nas zonas afectadas, e previamente xa se estaba facendo un traballo de planificación, análise, localización das zonas de posibles escorreduras e de posibles afectacións de erosión, localizacións de captacións. Xa se estaba facendo un traballo cando aínda había lumes. Quero dicir que os incendios, fundamentalmente os de Valdeorras e os da maioría da provincia de Ourense, foron declarados extinguidos o 31 de agosto e o día 9 de setembro xa había brigadas traballando no monte en prevención dos problemas que agora están aparecendo. Las actuaciones consisten básicamente en la construcción de pequeños muros de retención, denominados albarradas, con madera y o piedras en cárcavas y torrenteras, y fajinas de troncos y ramas, sujetas con rollizos de madera quemada con la que se pretende frenar el transporte de sedimentos. Retirada de tapones y obstrucciones en puentes y obras de paso, retirada de madera quemada en cauces y plantaciones y reforestación de bosque de ribera para frenar el transporte de sedimentos.